Voce já se perguntou, de forma profunda e tal vez até pouco mórbida, o que realmente acontece nos últimos instantes da vida de figuras bíblicas tão monumentais quanto Abraão? Nos lemos sobre súa fe inabalável, súas jornadas épicas, os sacrificios impensáveis que ele fez. Sabemos que ele é o pai da fe, o patriarca de tres grandes religiões. Mas, quando se trata de seus días finais, daquele limiar entre a vida terrena e o misterio da eternidade, a narrativa bíblica muitas veces nos deixa como uma lacuna, silencio que a curiosidade humana anseia por preencher. A Biblia nos diz que ele expirou e morreu en boa velice, anciano e farto de días, e foi reunido ao seu povo. Parece simples, pacífico, quase anticlimático para unha vida tão extraordinaria. Mas é aquí que a mente humana, con súa innata curiosidade sobre a morte, comeca a se agitar. O que significa realmente farto de días? Como foi o proceso psicológico, espiritual e tal vez até físico de homem que vive o máis de século e medio? Testemunou milagres diretos, e conversou face a face com Deus, ao se aproximar de seu fin? Priperse, porque o que a historia e as tradicoes antigas nos revelan sobre a morte de Abraão é moito máis do que simple registro genealógico, e unha janela para a comprehensa o da mortalidade, da fe e do destino final de todos nós, desvendando camadas de significado que a maioría das persoas jamais considerou. A vida de Abraão, antes de seus días finais, era unha tapecaria rica e complexa, tecida con fios de promesa, provocao e unha fe radical que desafiaba a propia lógica. Imagine o homem que, na súa velice, recebeu o chamado divino para deixar tudo o que conecia súa terra, súa parentela, a seguranca de súa civilizacao e partir para o lugar que nem sequer sabia onde era. Iso non foi unha aventura para o joven imprudente, mas sin para o homem já estabelecido. Sen filos e como unha esposa estéril, confrontado con a promesa de unha descendencia innumerável como as estrelas do céu. Ele era Abraão, o peregrino, o amigo de Deus, o homem que arriscou tudo en nome de unha voz que apenas ele ouvía. Súa jornada foi marcada por milagres, sim, mas tamén por tropecos humanos, mentiras para proteger a si mesmo, momentos de dúbida sobre a promesa de filo, a difícil decisao de banir Ismael. Cada unha desas experiencias moldou-o, forjando unha resiliencia espiritual que se tornaría a marca de súa fe. Ele non era apenas profeta, era homem de familia, líder tribal, negociador habilidoso, e acima de tudo, alguén que aprendeu a confiar en Deus acima de todas as circunstancias, mesmo cuando o pedido era o máis insuportável de todos, sacrificar seu propio filo, Isaque, a semente da promesa. A psicología por tras de tal ato de obediencia é algo que nosa mente mal pode conceber. Abraão viveu unha vida tao plena que cada década tracia consigo unha nova camada de sabedoria e reverencia. Ele viu a destruicao de Sodoma e Gomora, experimentou a fome na terra, testemunou a fidelidade de Deus en cada paso. Cuando súa amada Sara morreu, aos 127 anos, ele a enterrou na caverna de Macpela, unha terra que ele finalmente posuía na terra prometida, vislumbre tangível da heranca que Deus había prometido. E é aquí, após o luto por Sara, que Abraão, já con 137 anos, entra en unha nova fase da vida. Voce pódese perguntar, por que o homem tao velo se casaria novamente, con que tura, e teria máis filos? Iso non é o mero de tal biográfico, é o testemuno da vitalidade e da plenitude que aínda habitaban nele. Non era apenas unha questao de longevidade física, mas de unha existencia continua, ativa, con propósito. Ele estaba consolidando súa linaje, asegurando que a bencao se derramase sobre outros filos tamén, antes de se concentrar totalmente en Isaque como o herdeiro principal da promesa da alianza. Iso nos conecta emocionalmente con a súa persistencia, súa busca por deixar o legado tangível e espiritual, mesmo cuando o fin estaba visível no horizonte. O pai da fenao se aposentaba da vida, ele abracaba até o último suspiro. Mas, a pesar da aparente clareza das escrituras, a morte de Abraão guarda o misterio fascinante, quase oculto nas entrelinas de Génesis 25. A Biblia nos relata que Abraão expirou e morreu en boa velice, anciano e farto de días, e foi reunido ao seu povo. A frase farto de días é máis do que unha observacao sobre súa idade. Ela suxere unha vida completa, sen pontas soltas, sen arrependimentos, unha existencia que alcancou o seu propósito final. Mas, o que realmente significa iso en termos prácticos e psicológicos?
Será que súa morte foi unha sorpresa repentina, ou declinio gradual? Como homem de 175 anos, cujo corpo experimentou o milagre da juventude renovada para gerar Isaac, finalmente cedeu a mortalidade? A historia non nos dá detalles gráficos, e esa ausencia que cría unha lacuna de curiosidade quase insuportável. Testemunas virán o fin de Abrao? Quais foram súas últimas palabras, se é que houve alguma? O texto sagrado é notablemente conciso, e esa concisao paradoxalmente alimenta a especulacao. Agora, voce pode estarse perguntando, como podemos investigar evento de quase 4 milenios atrás? Sen registros médicos ou relatos de testemunas oculares além do texto bíblico? É aquí que entra a análise histórica e o que podemos inferir da cultura da época, juntamente comas tradicoes orais que preencherán eses vacios por séculos. A frase reunido ao seu povo é padrao recorrente nas escrituras para descrever a morte de figuras importantes. Non significa apenas ser enterrado ao lado de seus ancestrais, mas ten unha conotacao espiritual profunda. Retorno ao reino dos espíritos, ao convivio como aqueles que o precederán na fe. Esta é a parte que muda tudo sobre como vemos esta morte, non é apenas fin físico, mas unha transicao para unha realidade espiritual, unha confirmacao de que a vida de fe non termina no túmulo. Historiadores e teólogos ten debatido a natureza exacta dese reuniao. Era unha crenca en unha vida após a morte, se onde todos os mortos se encontraban. Ou unha preconcepcao de paraíso? A tensao psicológica aquí é explorar a propia concepcao da morte na mente de Abrao e seus contemporáneos. Eles tinan a certeza que nos, como nosa teología poscrista, temos? Ou a confianza de Abrao era máis fundamental? Máis sobre a fidelidade de Deus do que sobre a clareza de plano de salvacao detalado? O que os libros de historia non nos contan sobre esa morte e a riqueza das tradicoes que surgirán para decodificar ese momento final. A unha lacuna de conhecimento que a mente humana tenta preencher con significado. Algúns midrasim judaicos e tradicoes islámicas preenchen eses silencios, pintando o cuadro máis vívido. Contase que Abrao, nos seus últimos anos, estaba cheio de sabedoria e paz. Ele já había visto Isaac se casar con Rebeca e ter seus propios filos, Jacó e Esaú, asegurando a continuidade da promesa. Ele había dado seus bens aos filos de Ketura, despachándoos para o leste, e Isaac foi o único herdeiro da principal promesa. Tudo estaba en orden. Esa preparacao cuidadosa, ese arranjo de seus asuntos, e indicio psicológico de unha morte pacífica e esperada, nao súbita. Aquele que había vivido en peregrinacao estaba finalmente pronto para a peregrinacao final. A revelacao sobre a morte de Abrao, embora careca de detalles gráficos de unha batala ou un martirio, é profundamente impactante pela súa simplicidade e cumprimento. Ele non foi acometido por unha doenca terrível, nen por accidente. Ele simplesmente expirou. Imagine os últimos momentos, Abrao, en súa tenda, ou tal vez confortablemente en seu leito, rodeado por seus entes queridos. Isaac e Ismael, que se reconcilian para o funeral, probablemente estaban presentes, ou pelo menos próximos. Este é detal crucial, seus filos, que tiveram unha relacao tao complicada no pasado, únense para honralo en seus últimos ritos. Iso sugiere unha unidade restaurada, testemuno do legado de paz que Abrao almejaba. O que testemunas realmente virán foi a quietude de patriarca que, depois de 175 anos, simplesmente deixou de respirar. Non houve agonía, nen desespero. Foi o fin de capítulo épico, pontuado pela aceitacao e pela completude. A ausencia de dor e terror en súa morte e a propia manifestacao da bencao de Deus sobre ele. A descricao farto de días é a chave para a compreensa o psicológica de súa morte. Non era apenas sobre ter vivido moitos anos, mas sobre ter preenchido eses anos con propósito divino, con fe e como cumprimento das promesas de Deus. Ele viu o inicio da nacao prometida a través de Isaac, e a garantía de que a alianza continuaría. A morte de Abrao foi, por tanto, unha morte de contentamento e realizacao. Non había nada máis para ele realizar na terra en relacao a súa vocacao principal. Aquele que había sido chamado para ser unha bencao para todas as familias da terra, partiu, sabendo que a semente desa bencao já estaba plantada e crescendo. Iso cría impacto emocional profundo, a idea de que unha vida de fe pode culminar nao en temor,
Más en paz e satisfacao suprema, modelo para todos nos que enfrentamos a propia mortalidade. Sua partida era a consumacao de sua vida de peregrino, a pasagenda jornada terrestre para o lar celestial. A morte de Abrahao nao foi meramente o fin de unha vida. Foi marco fundamental que reverberou a través da historia, consolidando seu legado e a promesa divina. Seu falecimento demonstrou que a fidelidade de Deus nao termina como a vida de seus servos, mas se estende para além do túmulo. Por que esa morte importou históricamente? Porque ela selou a transicao da lideranca de homem directamente chamado por Deus para unha linajem, garantindo que a alianca de Deus como a humanidade nao era efémera, mas unha promesa duradoura que sería transmitida de Jeracao en Jeracao. Ele foi enterrado na caverna de Macpela, ao lado de Sara, na terra de Canaá que día pertencería a seus descendentes. Este ato de enterro nao foi apenas ritual, mas símbolo profético, mesmo na morte. Abrahao habitaba na terra prometida. Testemuno silencioso da fidelidade de Deus en cumprir cada detal de súa palabra. A caverna de Macpela tornouse o primeiro pedaco de terra prometida que a familia de Abrahao realmente posuía. Ponto de ancorajem para unha nacao futura. O impacto da morte de Abrahao na historia bíblica en a fe judaico-crista é inmensurável. Ele se tornou o arétipo do crente, modelo de fe que le agradou a Deus mesmo en súa morte. Súa partida confirmou a legitimidade da linajem de Isaac como o herdeiro principal. É lo crucial na cadella que levaría a Cristo. As licoes de súa vida culminaram en súa morte, a importancia da obediencia, da perseveranca na fe, e da confianca na soberanía de Deus, mesmo diante do desconocido. Súa morte nao foi fin trágico, mas unha coroa de gloria para unha vida ben vivida, cheia de propósito e significado. Lembrete que a fe verdadeira nao apenas nos guía a través da vida, mas tamén nos acompana na transica o máis inevitável de todas. A idea de que Abrahao foi reunido ao seu pobo aponta para unha dimensao de esperanca alén da morte. Conceito que se desenvolvería plenamente na teología posterior, mas que já estaba presente nas raíces da fe. No basto tapecar da historia, as tradicoes rabínicas e islámicas tamén se debrucam sobre os detalles da morte de Abrahao, buscando desvendar os misterios que o texto bíblico tao sutilmente esconde. O que era, a final, a experiencia interna de ser recolido aos seus país. Para muitos, iso nao era meramente enterró como os ancestrais, mas unha pasajem para estado de existencia espiritual. A sabedoria antiga había a morte de Abrahao como testemuno final de que ele había pasado por todas as provacoes e desafíos con louvor, e que seu destino era estar na presenca divina. A unha sensacao de justica divina en súa morte, homem que confiou en Deus con tudo o que tina, foi recompensado como unha partida pacífica, como a certeza de legado duradouro e a promesa de unha vida além. A vida de Abrahao, con súas complexidades e imperfeicoes, foi validada por súa morte tranquila e significativa. Testemuno de que a fe nao é en vao. Esta é a vindicacao do patriarca, nao por vencer inimigo físico, mas por conquistar o inimigo máis formidável de todos o medo da mortalidade a través de súa fe inabalável. Ao contemplar a morte de Abrahao, somos confrontados como a nosa propia mortalidade e a eterna busca por significado. Súa boa velice e, farto de días naos ao apenas descricoes cronológicas, mas convite a reflexao sobre como vivemos nosas propias vidas. Estamos enchendo nosos días con propósito, fe e amor, ou estamos simplesmente contándoos? A resolucao da historia de Abrahao nao é final abrupto, mas unha continuidade de promesa. Súa morte é a pedra angular sobre a cual a fe de Israel, posteriormente, a fe crista, foran construídas, mostrando que Deus é fiel para cumprir súas promesas, mesmo a través das Jeracoes. A esperanca eterna que emerge de súa historia é a promesa de que a morte nao é o fin, mas unha transicao para unha plenitude aínda maior na presenca de Deus. E esa é a beleza e a profundidade oculta nos días finais de Abrahao. No silencio que se seguiu a partida de Abrahao, legado de fe e esperanca floresceu, unha heranca que transcendeu tempo e culturas, moldando o coracao e a mente de incontáveis Jeracoes. A súa morte, marcada pela paz e pela plenitude de días, ecoa a través dos séculos como testemuno da fidelidade divina e da consumacao de unha vida vivida en profunda comuna o como Criador. País celestial, neste momento de reflexao e admiracao pela vida e pela partida de Abrahao, noso pai na fe, elevamos nosos coracoes a ti. Nos te agradecemos por súa jornada, pelas promesas que ficeste a ele e que se cumpriram en súa descendencia e,
Por fin, en Cristo. Reconocemos a profundidade de súa fe, que o capacitou a deixar súa terra, a esperar contra toda esperanza por filo, e a levantar a faca sobre o propio herdeiro da promesa, confiando plenamente en tu aprovisao. Senor, a historia dos días finais de Abraham nos lembra da nosa propia mortalidade. Como ele foi farto de días, que tamén posamos buscar viver nosas vidas con propósito, con paixao, preenchendo cada día con significado e con tua presenca. Ajúdanos a cultivar a mesma confianza inabalável que ele demonstrou, a acreditar en tuas promesas mesmo cuando as circunstancias parecen imposibles, e a obedecer a tua voz mesmo cuando o camino é incerto. Pedimos que tú nos capacites a enfrentar nosos propios desafíos como a mesma resiliencia espiritual de Abraham. Que en nosos momentos de dúbida, posamos nos apegar a tua fidelidade, sabendo que tú es o Deus que cumpre súas promesas, o Deus que chama a existencia o que non existe. E cuando a sombra da morte se aproxima, seja a nosa ou a de entes queridos, que posamos encontrar a mesma paz e a mesma certeza de ser reunidos ao noso povo en ti, sabendo que a vida en ti é eterna. Que a vida de Abraham nos inspire a construir legados de fe, a transmitir a verdade de Jeracao en Jeracao, a viver de tal forma que a nosa partida seja tamén testemuno da tua bondade e soberanía. Ajúdanos a viver con integridade, a amar sen reservas, a perdoar prontamente, e a sempre buscar a tua fe en tudo o que facemos. Que a nosa vida seja unha peregrinacao de fe, tal como a dele, culminando na plenitude da tua presenca. Concédenos a graca de abracar cada día con gratidao e cada probacao coma convictao de que estás trabalando todas as coisas para o noso ben. Que posamos, como Abraham, ser chamados teus amigos, vivendo unha vida de tao profunda comuna o que mesmo en nosos últimos suspiros, posamos descansar na certeza de tua presenca e tua promesa. Que así seja, en nome do Pai, do Filo e do Espírito Santo. Amén. A morte de Abraham, embora pacífica, nao é o fin da lina para as historias bíblicas de partida. A verdade é que a Biblia está repleta de narrativas de morts que sao, para dicer o mínimo, enigmáticas, chocantes ou profundamente reveladoras. Voce pode ter unha imagen en mente de como figuras como Moisés, o grande libertador, ou mesmo José, o sonador que salvou o Manacao, deixarame este mundo. Mas eu garanto que os detalles, as circunstancias e o impacto psicológico de súas morts son moito máis complexos e fascinantes do que voce jamais imaginou. O que realmente aconteceu cando Moisés subiu o Monte Nebo, e como seu corpo desapareceu e misterio divino que desafía toda a comprensa humana. E José, o homem que viu súa familia prosperar no Egito, como ele orquestrou seu propio destino pos-morte. Plano que se desenrolaría séculos depois? Priperse para desvendar os segredos máis profundos por trás de súas despedidas, pois o que a historia bíblica esconde sobre eses momentos finais pode transformar completamente súa comprensao, de súa fe e do destino humano.